apoyando. Bueno, boa tarde. Bueno, yo non sei se lo ben. Sí. Bueno, brevemente, intentarei ser o máis breve posible para despois falar. Se cara comenzamos un poquinho tarde. Diredes que por que traemos isto aquí? Bueno, pois en definitiva, que ten que ver algo que aconteceu e que siga a acontecer aínda en Vigo, con isto. Bueno, pois ten que ver no sentido de que o que hoxe está pasando en Vigo, primeiro pode pasar aquí, e en segundo lugar, mañán, e en segundo lugar, pois tamén o feito de que este arquivo, que normalmente se coñece polo nome de Arquivo Pacheco, pero eu preferín chamarlle Prósperi Otero Pacheco, porque son tres persoas as que fundan o arquivo, son dúas persoas, Prósperi e Otero, os que fundan o arquivo, e a ele se debe, xa digo, o arranque de dito arquivo. E en segundo lugar tamén quería mencionar a esa persoa Otero, que é unha muller e que normalmente nunca se fala dela, e ademais polo feito, digo que o traemos aquí, polo feito de que isto é un problema que do meu punto de vista ultrapasa moito a situación de Vigo para convertirse, pois, o que podíamos chamar nun problema nacional, nun problema de todo o país, no sentido de que aí, veremos, xa digo, devagar, existen, pois, en números redondos, unhas 120, 125.000 fotografías, das cales que representan unha boa parte de todo o país. É dicir, é certo que hai un corpus importante de fotografía que son de Vigo, pero claro, supoñamos que o 90% das fotografías son de Vigo, pero iso quer decir que o 10% pois son de fora de Vigo, e o 10% de 125.000 son 12.500 fotografías, e iso é moita fotografía. Entón, xa digo que brevemente farei un comentario de isto, despois, xa digo, abrimos, despois falarán Pili e Pablo, e despois, se vos apetece, pois falamos, debatemos ou comentamos. Aí poño, pois, brevemente, é curioso, é un arquivo, ademais desta característica, é un arquivo que se desenvolve a partir do ano 1870 na cidade de Vigo, pero ningún das tres persoas que o fundan son vigueses, é dicir, Filippo Prósperi é unha persoa, xa vedes, nacido en Italia, que casa, ou se arrima, non o sei exactamente, a Cándida Otero, que era pontevedresa, e cando ela morre, ou un pouco antes de ela morrer, funda unha sociedade con Xaime de Sousa Guedes Pacheco, que era portugués, que era desa localidade, Freixo de Espadacinda, que é unha localidade situada prácticamente alá arriba na terra, no lugar que lle chaman Tras os Montes, e que está moi perto da fronteira con Salamanca. Despois, a partir do ano 1954, que morre Xaime Pacheco, os seus fillos continúan até que o arquivo definitivamente fecha no ano 92, no que o adquire o Concello de Vigo. Paso, Pablo. Bueno, aí isto moveuse un pouco, como podedes ver, vese que non nos recoñeceu demasiado ben. Bueno, está montada de tal, iso que é da 18 aos 70, pois quer decir 1870, 1880, 1884, e aí igual, non? 1907, 1915, e aí exactamente igual. Bueno, aí distingamos, aí, esa raya vermella que vai por abaixo, pois sería a liña do tempo, e aí, sobre esa liña, van, como vedes, 4 liñas, non? Esas 4 liñas son o tempo no que os sucesivos fotógrafos ou fotógrafa traballaron sobre o arquivo. Hai un primeiro tránsito desde o ano 1870 a 1899 que é cando traballan en asociación Filippo Prósperi e a súa muller, supoñamos, Cándida Otero. En 1899 el falece. De 1899 a 1907 ela traballa en solitario, até que en 1907 chega de Portugal, aí en 1907, esta persoa, Xaime Pacheco, que traballa con ela de 1907 a 1915. No ano 1915, ela, Cándida Otero, falece, como falecera, xa digo, no 99, Prósperi, esas cruces brancas e o que simbolizan, e a partir dese momento, esa liña verde é o que
simboliza o traballo especificamente de Xaime Pacheco, que, en primeiro lugar, chama de portugueses, chama a dous sobrinhos seus, despois ten dous fillos e despois, bueno, traballan ali outros fotógrafos, algún de fora de Galicia, llanos, e outros, pois, tamén galegos. Nese momento, os estudios fotográficos non son o que como son agora. Un estudio fotográfico agora, pois é unha cámara, un ordenador, unha impresora e tira para diante, mentras que nese momento os estudios fotográficos son enormemente numerosos, a técnica pois é moi rudimentaria e se precisa moita xente para tirar fotografías. Teño que citarvos, por exemplo, nos anos da fundación da fotografía, é dicir, nos anos 1840, 1850, 1860, en París, que é onde se presenta por primeira vez o invento fotográfico, hai estudios nos que traballan 100 persoas para sacar pois 3.000 fotos diarias. Hoxe, 3.000 fotos diarias saca unha única persoa con un ordenador sin esforzarse demasiado. E pensade que unha boa impresora imprimindo rapidamente pode sacar a mellor 10 fotos por minuto e multiplicando, eso quer decir 600 fotos por hora e en 5 horas son 3.000 fotografías. E xa digo, pois aí estaban sacando ao mellor 3.000 fotografías diarias, pois 100 e pico de persoas, como eran os famosos estudios, pois por exemplo de Prosperi en París. Pasa, Pablo. Tamén digo que falo de todo isto porque de alguna maneira tamén aquí están as orixes de todos nós, non? No sentido de que, bueno, pois estas fotografías son fotografías feitas en Vigo, pero que podían ser perfectamente feitas en Pontareas, en Mondariz ou donde fose, non? É dicir, que fotografías como estas, hainas en todo o país. Cal é a gracia deste arquivo? Bueno, pois que por circunstancias específicas da vida, resulta que este arquivo que se abriu en 1870 pois puido continuar ao longo de 120 anos sin fecharse, porque, bueno, pois porque se deu a circunstancia de que o normal hubiera sido de que morto Prosperi e a súa muller desaparecida, que non tiñan fillos, pois o normal hubiera sido que eso se perdera. Pero bueno, xa digo, que se dá a circunstancia de que un fotógrafo portugués ven aquí e funda unha sociedade con ela e eso posibilita que continúe o fotógrafo portugués, a súa vez trae estos sobrinhos e ten fillos e eso continúa. E xa digo, é unha colección como esta, bueno, pois eu sospeito que non hai en todo o país. Hai coleccións importantes en todo o país, 7, 8, 15.000 fotos, pero unha colección como esta, xa digo, de 100 e pico mil fotografías non hai, e é das poucas, desde logo é a máis numerosa de Galicia e é das poucas desta entidade que hai no Estado español. Pasa. E aí temos tamén, en certa maneira, pois vemos algo da nosa historia, é dicir, da nosa historia e da historia da fotografía, non? De como se fotografaba e de como, en definitiva, esa forma de fotografar é tamén un reflexo social do tempo no que se vivía. Mostro-vos aquí, estas fotos concretamente foron donadas por un descendiente destas familias e tamén vos mostro tamén, e aí vamos entrando, chegándonos ao que vai vir despois, tamén o deterioro fotográfico, quero dicir que neste momento, pois, o Concello de Vigo, do meu punto de vista, con unha irresponsabilidade total, está deixando que se deteriore ese arquivo. Non tedes máis que ver esa fotografía que utilizachedes para o cartaz, que está ao redor toda ela comesta por os fungos, é dicir, aí, eso, se se deixa, esos fungos que normalmente comenzan pola parte exterior, van penetrando cara ao interior, e eso, se se deixa así, pois dentro de 10 ou 15 anos, esa señora, pois, desaparecería definitivamente. Bueno, pois o Concello, como decía hai un momento, o Concello de Vigo non quere invertir que pode ser 100.000 ou 200.000 euros en salvar a memoria fotográfica, pero, sin embargo, estaba dispuesto a invertir 12 millóns de euros en poñer losetas en diferentes rúas da cidade. Pasa, Pablo. Bueno, aí tedes tamén,
de alguna maneira, pois, isto nos resitúa nese tempo, non? É dicir, vedes os requintados que eran, pois, a parte traseira das fotografías, con eses dibuxos primorosos, é dicir, casi que parecía, pois, un copista medieval con toda esa primorosa, xa digo, dibuxo, esa letra extraordinariamente ben feita, me parece, como digo, pois, copistas medievais, pasa. Bueno, e claro, decía eu, pois, que aí está a historia, xa digo, ni moito menos a historia de Vigo, senón a historia do país. Ese é, pois, aí tedes unha fotografía do ano 86, embarcándose para a Guerra de Cuba, sabedes que no ano 98, definitivamente, pois, perden o Estado español, perde a guerra e Cuba, pois, isto constitúese en país independente. E, claro, habería que preguntarse de toda esa xente que está despedindo a xente que marchan no barco, pois cantas, seguramente, cantas persoas de Ponteareas, ou de Salceda de Caselas, ou de Mos, ou de Porreño, ou de Tui, había aí nesa beira do mar, despedindo aos seus fillos, aos seus homes, ou o que fose, non? Que se embarcaban para Cuba. Xa digo, isto é unha perspectiva do Porto de Vigo, hoxe isto é totalmente irrecoñecible, e isto é aproximadamente o lugar onde hoxe, aproximadamente, onde está aquí esta especie de canizo, ese tellado de palla, pois é onde hoxe está o Club Náutico. Para que nos veamos, e iso, todo é o paseo, pois, que hai, a iso sería, pois, ese porto deportivo que ten ali o Náutico, e isto sería o paseo, e ao final está, como sabedes, o edificio ese da Xunta. Pasa. Mostro vos esta fotografía, porque de alguma maneira tamén nos dá pé, xa vedes aí como está isto tamén comido, eso, nos dan pé para ver como eran os procesos fotográficos en este tempo. Xa vedes que é unha fotografía en cor, pero, sin embargo, a película en cor aparece en exactamente 1936. Isto, é dicir, 56 anos máis tarde. Entón, que se facía? Bueno, pois facíase unha copia en branco e negro e a continuación copia, pintábase, que lle chamaban iluminado, e iluminaban as copias. Isto é a Rúa do Ramal, que se chamaba daquela, e hoxe isto é o comezo da Rúa de Colón. Esa casa da esquerda aínda existe, e iso, xa digo, é dicir, iso todo é o que leva cara á Praza do Urzáiz, aí isto, primeiro tramo de Colón, cruce de Colón, segundo tramo e arriba Urzáiz. E, sin embargo, xa vedes, non? Pois en ese momento, onde estaba hoxe Urzáiz, pois hai bosque. Isto... E tamén traio a continuación desta a mesma foto, digo, como tamén me interesa sublinhar unha cousa, como nas súas orixes hai unha profunda relación ou unha profunda débeda da fotografía con respecto á pintura, de tal maneira que se intentaba imitar a pintura, e para eso pintábase, como digo, pois con pintura tipo aguarelas ou unha cousa así sobre a fotografía.